Moitos veciños de concellos como os de Lousame, Muros, Outes, Noia ou Porto do Son viron como estes días o servizo de recollida de lixo diaria non se realizaba axeitadamente. O lixo volve a acumularse nos contedores e segue sen retirarse co conseguinte prexuízo que isto acarrea para eles. Nesta ocasión o problema parece vir provocado por varias avarías nos vehículos de recollida, un problema que, segundo sinalan dende a propia mancomunidade, está en vías de solucionarse a través da contratación de vehículos de sustitución, como xa se fixera noutras ocasións nas que se produciu este incidente. A mancomunidade está facendo dende a primeira hora da mañán todo o traballo posible para conseguir alquilar camións que poidan suplir os que están averiados durante os días que duren as reparacións. Un dos camións entrou onte e xa saiu hoxe para a planta arreglado, que era un tema dunha ballesta. Hai outros dous que están ahora mesmo examinándos para proceder ao seu arranxo. Sabemos que un vai tardar un pouco máis, non porque sea unha avería grande, senón porque curiosamente, hai un programador que se está estropeando en todos os camións reiteradamente, nos que son para renovar e dos que non son. A presidenta da mancomunidade fai ademais un chamamento á empresa responsable do servizo para que cumpra coas súas obrigas. No caso contrario, podería ter que facer fronte a unha serie de penalizacións por non poder garantir o servizo. Eu o que lle pediría á empresa que os camións, e lle recordaría, que ten a obriga de prestar o servizo. Entonces, que os camións que ten averiados, pois, que fago mesmo, que reparalos o antes posible, non telos no taller como estuvo 250 varios días sin darlle orden de arranxo. Parece ser que agora pois, xa está encaminhado dende o día de onte. E tamén, se ten problemas con eles, pois alquilar outros ou comprar outros ou renovar outros para que cumprir co seu servizo. Porque a mancomunidade, se non presta servizo nos concellos que se foron incorporando a continuación, como poden ser Ames, como pode ser Rois, como pode ser Pontecesures, está xa co asesoramento legal facendo o seu traballo para as penalidades que poida ter que pasarlle á empresa por deixar de prestar ese servizo. Dende a propia mancomunidade envíase tamén unha mensaxe de tranquilidade aos veciños que poden verse afectados, informándolles de que o problema será resolto coa máxima urxencia posible.